Buenos días a todos. Abrimos la sesión. E empezamos polo primeiro punto. Nos falta aquí algunha persona, pero bueno, supoño que chegará Begoña, creo que vai a chegar. Elvira me decía aí que tamén, co cual a disculpamos hasta que puedan chegar. Bueno, aprobación da acta anterior. Hai algunha intervención neste tema? Da acta, falamos. Sí. Vale, pois pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta? Unanimidade. Segundo punto. Renuncia da candidata María Monserrat Oviedo Fernández a ser proclamada concelleira de Concello de Outeiro de Rei. Simplemente aquí temos que votar, non? Sí, debe votarse a tomar nota. Bueno, supoño que estaremos todos de acordo se ela renuncia. Nadie quere decir nada, Vale, pois votos a favor de aceptar a renuncia. Unanimidade. Terceiro punto. Rectificación no inventario municipal de benes e dereitos. Non sei se hai algunha intervención, si todo o mundo creo que conozca o que vai en este tema. Hai algunha intervención? Non. Pasamos a votar. Votos a favor da ratificación do inventario municipal de benes e dereitos. Votos a favor? 9. Porque nos falta Begoña, non? Sí. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 2. Preferiríamos agora un pouco máis tarde, que está no comité. Bueno, vale, pois. De acordo. Punto número 4. Proposta de modificación puntual do plan parcial de SU Santa Isabel. Bueno, aquí todo o mundo ten tamén a documentación e o que se propón é unha modificación. Está por aí a arquitecta municipal, sí. Está, sí. Si me equivoco en algo me corriges. Unha modificación no plan de sectorización de Santa Isabel, onde se añade, además de ser unha zona onde se poden, onde quero que recollía o planeamiento viviendas unifamiliares e unhas dotacións e unhas dotacionales públicos que había recollidos no plan según o plan de daquela, pois agora vai a permitir a modificación que se fai, que se poñan dotacionales e diversos tipos de servicios, según dice aí na modificación de planeamiento en toda a zona. Fundamentalmente se fai porque un trozo de terreno que ten ali o Concello, pois pretendemos que seña un sitio para esparcimiento, para piscinas municipales e para alguna cousa máis. Entonces requería unha modificación de planeamiento e o que se planteou é o que se tramitou, pasou polos informes correspondientes, polas exposicións ao público e agora o que quede é a aprobación definitiva. Non sei se hai alguna intervención con respecto a isto. PSOE. Sigo coas miñas dúbidas sobre por que apoiamos os argumentos para cambiar o uso destas parcelas, como falamos na comisión, en peticións individuais. Como demostran na memoria que nos axuntaron aos dous grupos, penso que se terán vostedes establecido, a parte de todo isto, como pagarán o mantemento da piscina municipal que pensan facer. Sí, venga.
Bueno, pues o primeiro que me gustaría decir é que aquí no Concello de Outeiro, unha vez máis, se incumple a lei de normalización lingüística, que nos dice que o galego é a lingua oficial das institucións, das comunidades autonómicas, da administración e da administración local. E tamén di que os cidadáns temos dereito ao uso do galego nas relacións coa administración. Así que non estaría de máis que este documento que nos facilitaron, toda esta documentación, estivera no galego, que é a lingua oficial de Galiza. Dito isto, chámanos a atención que parece que temos un alcalde que sempre vai a remolque do que lle pida a veciñanza, e o único que lle sae de moto propio son distintas cacicadas que fai ao longo do Concello. Desta volta, vende como seu o cambio do plan parcial do suelo urbanizable da Santa Isabel coa excusa de instalar ali unha piscina, algo que o Benegal vamos reclamando durante varios anos. A última vez foi en febreiro deste 2020. Bueno, veño como iniciativa súa. Ben está. O caso é que, para nós, o caso é que se fagan cousas pola veciñanza do Outeiro e que se mellore o Concello. Dito isto, temos unha modificación do plan parcial á carta, como todo o urbanismo que se fai no Concello de Outeiro, cambiando os plans urbanísticos segundo a conveniencia ou non do señor alcalde dos favores que este queira vender. Temos pedido moitas veces, ou volvemos a pedir unha vez máis, ter un plan urbanístico xeral para todo o Concello de Outeiro, consensuado con grupos da oposición e tamén, claro, como non pode ser de outra forma, consensuado coa veciñanza. Nesta documentación que vostede nos envía da modificación da ordenanza do plan do sector do suelo urbanizable na Santa Isabel, recoñece que o núcleo de Outeiro de Rei carece de chan para poder edificar e que non se abren negocios precisamente por ese motivo. Pois eso está nas súas mans. Fagan un plan urbanístico que permita que se use o suelo do núcleo de Outeiro de Rei para abrir eses negocios, que o núcleo de Outeiro reviva e colla pulo. Nas razóns que vostede dá para fazer esta modificación, di que se precisa ese chan, entre outras cousas, para a implementación de empresas, cousa que non entendemos porque acaban de aprobar vostedes unha ampliación do polígono industrial que ainda así, con ampliación e sin ampliación, ten moitísimas parcelas que non están sendo usadas, que están sin vender e que están vacías. De verdade que precisamos implantar empresas na urbanización? Porque ese parece o verdadeiro motivo polo que vostede fai ese cambio. E en caso de ser así, dígao con claridade, que é para a instalación desas empresas, aparte de para a piscina. Tamén nos di que outra das razóns para modificar ese plan é igualar a situación deste tipo de suelo a concellos limítrofes que así o permiten. Pois mira, resulta moi curioso, porque só levo 2 anos como concelleira aquí, pero a de veces que lle teño escoitado dicir que vostede non fai caso do que fan o resto dos concellos limítrofes son moitas. Se como vostede di neste documento a súa intención é facilitar a dotación de servizos a Outeiro, empece pola vila. Empece por poñer a disposición de quen así o demande chan para poder crear edificios para a apertura de empresas ou de negocios. Por que permitimos que nunha urbanización se poidan crear empresas ou negocios e dentro da mesma parroquia, en barrios como pode ser a Barciela ou Soborvila, non o permitimos? Non lle parece un desagravio para o resto da veciñanza? De momento nada máis, grazas. Vale, gracias. Eu sinceramente está empezando polo último que intervengo. Estou cansado de explicar ao bloque, o representante do bloque, que unha veces son uns e outras veces son outros, e aunque estou cansado, pois seguirei facendo, porque tampouco me preocupa repetirlo. O tema urbanístico. Todos están emperrados en que se cree un novo plan general de Outeiro de Rei, entendo eu. Ustedes chaman de plan urbanístico, pero bueno, realmente se chamaría un plan general. E nosotros non estamos de acordo con eso, pero que non estamos de acordo o decimos. E decimos antes das eleccións e despois. Entón, como somos coherentes e facemos o que decimos e decimos o que facemos,
e os ciudadanos son os que teñen a última palabra para elegir o que propón un plan general novo ou o que non o propón, pois realmente aí teñen o resultado durante moitos anos, porque non o sacou usted como novo agora, non o seu compañero anterior, non o anterior, senón que vimos non sei se 30 anos ou non sei cantos. Entón, nosotros non vamos a cambiar ese plan urbanístico, así que facemos modificacións. Ustedes chaman de cacicadas a atender aos veciños. Eu xa sei que no goberno ustedes sobre de demanda, porque ustedes están moito máis militarizados que nós. Nós, sencillamente, estamos con veciños. E, evidentemente, cando os veciños piden algo, intentamos axudarles. Intentamos hasta cuadrar, se é posible, porque eso non perjudica a nadie. Entonces, parece que eso que perjudica. Cando alguén pide algo, se unha empresa que pide un plan de sectorización á súa medida, se lle fai, parece que é unha cacicada. Claro, non sei se ustedes cando alguén les pide algo, onde gobernan, eu fan en plan de cacicado ou en plan de mellorar a situación de calquera ciudadano deste país, ou grupo de ciudadanos, ou de empresas. Nosotros así facemos, pero bueno, despois das veces que o dicen xa ponen duro como actúan ustedes. Bueno, como actúan xa onde a xente, non? Onde gobernan. Imponendo e dicindo, así, aquí faz así porque o digo eu, porque é unha decisión política. Evidentemente, ustedes que fixáramos un plan, é que ustedes, sin ter ninguna posibilidade de goberno, o decidiran cos demais. Evidentemente, volvo a decir, son absolutamente claros, non o vamos a facer, nin contaríamos con ustedes. Contaríamos con ustedes como ciudadanos e como concejales, pero evidentemente nosotros nunca vamos a abdicar da nosa obrigación de dirigir e gestionar este concello, porque nos demandan e nos obrigan os ciudadanos a facelo, evidentemente. Entonces, eso quero que quede ben claro para que podemos seguir falando isto todos os días, ou se queren, que veñamos aquí. Pero, bueno, quero deixalo ben claro para que quede absolutamente claro e meridiano. Para que os ciudadanos, cando votan, sepan a quen votan, por que o votan e para que o votan. Porque eso é fundamentalísimo. A mí me parece que en democracia é fundamentalísimo que os ciudadanos conozcan as posturas de cada un. A nós está ben clara. Nunca a cambiamos, nunca a ocultamos. Todos sempre dicen que facemos algo por motivos de extraños. Claro, non sei se é que ustedes onde gobernan fan as cousas por motivos extraños. Aquí, no. Aquí, no. Aquí sempre vai pensando no benestar e na melloría por ciudadanos. Na melloría da economía, e teremos cada día máis veciños, porque somos o concello de toda a provincia de Lugo que máis crece. Deben ser, pois mira, que non é porque ustedes fagan propaganda en contra do que facemos neste concello, porque realmente se os escoitan os veciños de fora é para botar a correr e non vir aquí nadie. E sin embargo é onde máis xente vai. Onde gobernan ustedes, aunque seña a ciudad, vai pouca xente. Claro, que as decisións toman de outra maneira moi diferente. E tardan moito en tomalas e ás veces nin as dan tomar. Evidentemente, só faltaría que convertiremos a Santa Isabel ou calquera zona urbana nun polígono industrial. Non sei se é que ustedes queren targiversar ou non teñen nin idea de todo este tema. Pode ser calquera das duas cousas, Nosotros eu non digo, nin presumo, nin deixo de presumir de non facer ou non facer caso de outros concellos. Nosotros temos as nosas iniciativas e as seguimos. Mas ben nos siguen a nós moitos. Aunque na máis seña polo crecimiento que facemos, parece lógico, que además seña así. Entón, nosotros non estamos mirando por que fan outros. A remolga do que lle pide a veciñanza, é que isto me fai graza. A remolga do que nos pide a veciñanza iremos sempre. É que nosotros sempre estamos dispostos a ir ao que nos pida a veciñanza. Eso estamos sempre dispostos. Ao que nos pida un partido político, de ideología contraria totalmente a nosa, e que está nas antípodas de nós, podemos consensuar alguna cousa, podemos chegar a acordos. Ora, desde logo non vamos a fazer seguidismo dese tipo de xente, Vale? Porque nosotros temos moi claras a nosa forma de ser e a nosa ideología. Eso sí que non o vamos a facer. Ahora, de que nos pida a veciñanza, sempre estamos dispostos a escoitalos e a seguirlos se fai falta. E a normalización lingüística, ustedes sempre targiversan. Ustedes cada vez que falan targiversan. Porque dicen, no, a lengua oficial de Galicia é o galego. No,
Mentira, a lengua oficial de Galicia é o galego e o castelán. Así de claro e sencillo. Iso é a lengua oficial de Galicia, as lenguas oficiales de Galicia. Temos a sorte de que temos dúas. Temos máis riqueza que a outros, que só teñen unha. E temos dúas. E algúns estamos o mesmo orgullosos de unha que da outra. E falamos na que nos parece, e escribimos na que nos dá a gana. Porque iso é a libertad. E todo iso tamén ten que quedar claro. E, desde logo, mentre nós teñamos a responsabilidade de gobernar unha administración, así se vai facer. Esperaba que non tuviéramos que falar desto, porque bastante pouco ten que ver isto con unha modificación de planeamento, pero bueno. Peticións individuales, evidentemente, peticións individuales hai de todo tipo. A señora representante do Partido Socialista, pero bueno, nosotros atendémolas en función do que vemos que demanda a maioría da xente e do que nos parece a nós que é correcto. Temos unha obligación de dirigir a acción política deste Concello. Entón, dentro deso, eu xa sei que unha vez nos critican por seguirlos, outra vez por non facerlles caso, pero bueno, os veciños xa saben o caso que lles facemos ou o que non lles facemos, sábenlo perfectamente. E como pretendemos manter a piscina? Pois eso todavía non estudiamos, xa o veremos, pero supoño que teremos a capacidade de facelo como teñen outros concellos. Me imagino que non deberíamos de ter problema. Eso non é o que estamos estudiando aquí agora. Ahora mesmo o que estamos facendo é unha modificación de planeamento e cando chega o momento de poñer en marcha a piscina e se construya e poñamos en marcha, pois gestionaremos máis ou menos parecido a como se gestiona calquera piscina. De todas formas, xa estamos gestionando unha piscina. O problema é que non é do Concello. Requer grandes inversións para seguirla mantendo boas condicións e, evidentemente, se non é nosa, non as podemos facer. Ou, polo menos, non debemos facelas. Entón, ese é o tema da piscina. Nosotros levamos moitos anos gestionando unha piscina municipal, pero que non é. Entón, como é lógico, se non la prestan, temos que facer o mantenimiento e o gasto. Só faltaría que non la deixen e que encima non la manteñen. Evidentemente, eso xa o facemos nós. Xa o facemos nós desde fai moitos anos. De alguna maneira, unhas veces directamente, como estamos facendo ahora últimamente, ou pagando a asociación cando facía a asociación. Entón, eso non ten por que cambiar, non ten por que ser moi diferente, e ademais non ten por que costar máis, será algo parecido, porque, oye, que máis dá gestionar unha piscina en Boise que gestionarla en Outer de Rei, será máis ou menos o mismo. Terá máis ou menos o mesmo costo, espero que teña máis ou menos o mesmo costo. E polo menos unha vez feitas serán unhas piscinas con unhas instalacións novas porque esta piscina que estamos gestionando ahora mismo además requere mantenimiento de reparación das propias instalacións porque son moi vellas e requere modificación na piscina importante de cara ao futuro. Entón, claro, como iso non é unha instalación nosa, pois evidentemente non sería lógico non de sentido común que fixéramos grandes inversións para que seguira sin ser nosa e en calquera momento nos digan oi, vostedes non poden utilizar. E ese é o que nos leva á decisión de construir unhas piscinas municipales nun plazo razonable de tempo. En principio, nada máis. Non sei se queren fazer alguna outra intervención. Queren fazer? Sí, pois veña. Bueno, quero dicirte que sigo pensando que deberían deixar neste Concello de actuar en urbanismo seguindo as peticións individuais e deberían pensar máis no xeral. Sigo pensando que un plan xeral, como comentou tamén a compañera do BNG, sería beneficioso para un conxunto dos veciños. E en canto á liberdade, esa palabra da que agora mesmo se lles enche a boca dereita tanto, a liberdade de cada un acaba onde empeza a do outro. E isto ven garantizado pola lei. É dicir, un plan xeral de urbanismo para Outeiro sería o que garantizaría a liberdade de cada un. Desde logo, eu teño que ver a insistir no mesmo. Desto non falou antes, pero ven a decir o mesmo. Eu xa sei que generalmente o Bloque e o PSOE sempre actúan igual, non? Pero de que ao final veñen a darnos a razón. Plan xeral, fala usted agora dele, e a liberdade ten algo que ver co plan xeral. Pois eu non sabía eso, porque eu creo que o plan xeral
impón unhas directrices para todos os ciudadanos que estén aí, como impón o plan xeral que temos agora. E evidentemente eu xa lles dixen moitas veces, e ustedes non teñen por que estar de acordo, e me dá igual un caso que outro caso, non teñen por que estar de acordo, e ustedes poden propoñer cando van as eleccións o que queiran, que nós tamén o propoñemos, e somos moi claros ademais. Entón, nosotros non propoñemos un plan xeral, e tampouco non estamos de acordo en que nin agora, con este plan xeral, nin no futuro, cando haxa outro plan xeral novo, seña estanco e inamovible, porque eso non me parece lógico, eso non me parece de sentido común, e desde logo non me parece dunha zona que queira progresar e mellorar, porque todo o que se prevé un ano, ao mellor os 2 anos hai outras previsións, ou hai outras expectativas, e entón dentro das normas urbanísticas e dentro da legalidade vigente se deben fazer modificacións cando son interesantes e cando alguén as demanda ou ao Concello lle parece que son interesantes. Porque a ustedes lles parece, e non sei por qué, porque non acabo de entender. A mí me fan pensar porque ustedes actúan así, ou deben actuar así, ou deben querer actuar así cando gobernan. Que todo se fai pensando en algo oscuro. Non, aquí se fai pensando sempre en mellorar, pensando en que cada día enseñamos máis, pensando en que cada día teñamos máis servicios, pensando en que cada día a economía deste Concello millore. En eso é no que se fai. Eso, por suposto, vai de cara a personas, vai de cara a empresas, vai de cara a colectivos, vai de cara a parroquias, vai de cara a zonas máis ou menos diferentes. E cada vez nun sitio onde toca, ou onde creemos que se pode desenvolver. E iso é o que facemos. O decimos e o facemos. E ademais, creo que é de dominio público. Os únicos que non o saben son ustedes, os que están aquí. Despois todos os ciudadanos creo que o deben saber. E debe estar claro, vaya. Porque ademais, volvo a decir, ustedes non tanto, pero o bloque levo repetindo 30 anos, me parece, e a verdade é que o resultado está aí. E nós tamén nos levamos repetindo 30 anos, e dicindo claramente que non creemos que de momento sería necesario fazer un plan general. Volvo a decir, cando cheguen as próximas eleccións volveremos a decir, a ustedes digan que o queren facer, e díganlles para qué, e díganlles por qué, e díganlles o que pode pasar con ele. Díganlles a verdade. E se lles dicen a verdade, ao mellor, de todas formas, alguna que non lle diga xa o sabe, porque a xente non só se fía do que nós decimos, non nós non ustedes, unha boa parte dela, ou casi todo, conoce a legislación e sabe o que se pode fazer con un plan general, co plan que hai agora ou co que se pode fazer novo. Unha boa parte da ciudadanía xa o sabe. Entonces, claro, por eso é difícil defender algo que baixo o meu punto de vista é pouco defendible. Entón, nosotros xa sei que podemos divagando aquí, pero bueno, como sempre, cada vez que se fala de algo do urbanismo, sempre introducimos lo mismo, e sempre temos que repetir outra vez. E nosotros, evidentemente, non vamos a deixar de decirlo, porque temos moi claro o que facemos, por que o facemos e para que o facemos. Facémolo porque queremos que o outeiro mellore constantemente, facémolo para que os veciños e os propietarios do outeiro cada vez teñan máis posibilidades, e eso está demostrado que cada día temos máis actividade económica e máis veciños. Frente a moitísimos concellos, sobre todo na provincia, que se poden comparar. Gobernados por todos os colores, pero sobre todo por os que gobernan ustedes. Porque é que os que máis temos que comparar, porque claro, o que ustedes dicen parece que nós estamos facendo todo mal. Sin embargo, a xente ven este concello. E onde o fan ustedes, onde gobernan ustedes, que o fan todo ben, pois non hai máis que ver a estadística de vez en cando. A estadística de población e as estadísticas de riqueza, que tamén se poden mirar, que tamén se poden mirar. Bueno, pois creo que con isto está suficientemente debatido. Vamos pasar a votar a proposta de modificación puntual de plan parcial de Santa Isabel. Votos a favor da modificación? 8. Votos en contra? 1. Abstencións? 2. O punto número 5. Bueno, eu creo que este é un tema moi sencillo. É simplemente, fai 3 anos, debeu ser máis ou menos, por estas fechas aprobamos eso que se chama, uns chaman de Concello Don Business, outros chaman de Concellos Emprendedores, pero ven a ser o mismo. É, digamos, unha bonificación en varios impuestos
e taxas municipales. Tamén é un tema que se fixo de acordo ca FEGAN e ca Xunta, estou falando de eses fai 3 anos, e entón que nese momento tomamos ese acordo desa rebaixa para facer este concello máis atractivo. Hai máis concellos en Galicia, hai xa uns cuantos, non son todos, pero nosotros creemos que en eso debemos seguir persistindo e que todavía nos quedan moitas posibilidades de crecimiento e de ampliar o noso tejido productivo e de que aquí se instalen e se asenten moitas máis empresas. Por lo tanto, o que propoñemos é simplemente prorrogar por 3 anos máis esas mismas exencións que se estableceron nese momento. Non sei se hai alguna intervención. Non. Bueno, pois entonces pasamos a votar. Votos a favor da prórroga? 9. No. 12. Unanimidade. Eu, de todas formas, quero lles agradecer os votos a favor desta iniciativa ou de calquera outra. Pero neste caso desta sí que lo quero agradecer. Punto número 6. Moción do BNG relativa á limpieza de cunetas. Sí. Esta é unha moción que xa ten vido en termos parecidos en outras ocasións. É simplemente resolver un problema que sistemáticamente se produce todos os anos, que é o da limpeza das cunetas da rede de estradas de competencia municipal. Estamos xa rematando xuño e a gran maioría das pistas municipais teñen as cunetas sen limpar, non só que teñen sen limpar, senón que teñen a herba, pois en moitas ocasións con máis de 1 metro de altura, que provoca non só unha imaxe visual impactante e completamente que tira para atrás por ser suaves no cualificativo, senón que está a producir problemas graves de seguridade, tanto pos coches, que en moitas ocasións, debido, sobre todo estes días que choveu, que a herba cai co peso da auga cara a pista, non chegan en moitas ocasións a poder cruzar sin meterse por riba da herba, por así decirlo, senón que, sobre todo, para os propios peóns que van andando ao longo, paseando, en bicicleta, etc., ao longo destas pistas, que debido a que baixo ningún concepto se poden meter fora do que é o estrictamente asfaltado, pois se producen auténticas situacións de perigo continuamente. Máxime naqueles puntos que son máis delicados, que poden ser as curvas máis pechadas, as curvas con pouca visibilidade, ou nos propios cruces onde nos atopamos con sinais de stop, por exemplo, xa completamente tapadas pola propia maleza. Dicía eu que era un problema recurrente porque se toma a decisión desde o Concello de non levar a cabo as limpezas hasta xa avanzada a primavera, cando isto non hai máis remedio se se quere manter unha situación tanto a nivel estético como, sobre todo, de seguridade axeitada, de facelo varias veces ao ano se é necesario, sobre todo, e aí facemos especial fincapé na propia proposta, naqueles lugares que representan un maior peligro. Falamos de cruces perigosos, cruces con pouca visibilidade ou curvas pechadas onde tamén a visibilidade é escasa. Insistimos e somos conscientes de que manter as cunetas limpas ao longo do ano exixe un esforzo económico, pero tamén sabemos que é unha decisión completamente política de xestión tomar esa decisión de desviar os recursos do Concello para ter as pistas limpias, para que toda a ciudadanía no seu conxunto sin excepción poida circular por elas con un mínimo de seguridade, ou ben desvialos hacia outro tipo de cuestións para que uns cuantos poidan ir a 200 por hora. É unha cuestión política de decisión. Dicimos, ou gastamos os cartos nunha cousa ou na outra. Máximo este ano, que vai haber unha moi forte inxección económica debido á recualificación
por parte do catastro debido á calificación previa do Concello de moitas fincas que están situadas nos núcleos rurales, vai haber unha forte inxección económica, e xa que este Concello se negou a invertir ou a intentar invertir estes cartos en levar os servicios de saneamento, por exemplo, a esas fincas que van pagar un imposto moi superior do que viñan pagando, pois cando menos pois que se metan recursos, que se inxecten recursos para manter as pistas limpas ao longo do ano. E para iso tamén, noutro dos puntos desta moción, solicitamos que se habiliten as partidas económicas necesarias para que, en haber solventado este ano a cuestión de urxencia, en anos sucesivos, e nos propios orzamentos deste ano que ainda están sin aprobar, se contemplen as partidas económicas necesarias para poder acadar facer este tipo de traballos. Insisto, é unha decisión política, se queremos limpalas varias veces ao ano ou non. Non entendemos desde o BNG porque a propia maquinaria do Concello está parada en moita época do ano sin estar limpando neses camiños. Non se pode tampouco entendemos, ou non se pode confundir o que é a limpeza dos cruces perigosos e das curvas que teñen un especial perigo con limpar ao redor dos centros dos caldeas ou ao redor das igrexas ou algo así que non ten nada que ver unha cuestión ca outra. O que hai que facer é o traballo onde hai perigo real, non simplemente onde parece que queda moi ben, que esteña moi limpo, pois agora ao principio. E logo tamén outra cuestión que tampouco podemos entender porque sempre as mesmas parroquias teñen que esperar ao final do verán, cando xa moitas veces a propia maleza pola propia sequía se cae por si sola para ver limpas as súas cunetas. É que depende a relación que teñan ou de onde señan os distintos concelleiros do equipo do goberno para que algunhas parroquias limpen antes ou despois. Non podemos entendelo. Todos pagamos impostos de igual maneira e creo que todos merecemos ter a limpeza das cunetas máis ou menos á mesma altura, ou se non se pode facer todos ao mesmo tempo, pois ir alternando uns anos e outros, pero que sempre sexan os mesmos o que ven os seus camiños limpos a finales de agosto, é que sinceramente creo que é unha auténtica discriminación e que non ten ningún tipo de sentido. Como se soluciona eso? Pois habilitando os recursos necesarios para que ese traballo se faga ás veces ao ano que sean necesarios. E, sobre todo, donde non hai disculpa para eso, é naqueles sitios que representan un perigo. Donde non hai visibilidade, hai que limpar as veces que sexa necesario. E non vale, como disculpa, decir que eso costa moito, que hai que mobilizar moitos recursos, etc. A seguridade é ante todo. E, dende logo, non se pode consentir que por culpa de non limpar un cruce, por culpa de non limpar unha curva, se poida producir unha situación de risco por calquera dos nosos veciños ou veciñas. Bueno, pois, a verdade que me gustou a súa intervención, porque sempre fai a mesma, non? Sin embargo, hai algo que é moi evidente, non? Pois hai carreteras de outras administracións que aparte de estar sin limpiar están sin arreglarles as fochancas, o sea, moito peor. A mí me gustaría fazer o que usted dice e non sei se algún día podremos chegar a facerlo, se tenemos recursos suficientes, porque usted se cree que porque haxa un pequeno incremento de recursos de unhas cuantas parcelas neste concello que son as que son edificables, que Catastro as valorou con un valor diferente ás que non o son, usted se debe creer que ese dinero non o necesita o Concello. Pois con o nivel de servicios que presta este Concello, pois evidentemente os recursos siguen sendo moi escasos. E creo que porque se gestionan ben. Non sei por que dice que unhas van a 200 km, porque nin pola autovía se pode ir a 200 km por hora, non? Pero bueno, é unha maneira de exagerar. Porque a maquinaria do Concello está parada, evidentemente a maquinaria do Concello está parada porque debe traballar na época adecuada para gestionar o mellor posible os recursos que temos, porque se non gestionamos os recursos que temos, eu garantizo a usted que o nivel de servicio deste Concello con estes impostos non sería posible. E se nos damos unha volta polos concellos do arredor, o porcentaje de IBI, que é o que está usted referindo, pois, mentre nós o temos ao 0,45, algún concello moi poblado, aquí moi cerca, teno ao 0,67 ou ao 0,70. Me parece que, dese orden, ou ao 0,65 ou ao 0,67.
Entonces, claro, oiga, si todos os impostos son caros, e eu estou de acordo que todos os impostos son caros, todos son caros, e a mí me gustaría, e ademais a miña forma de ser, a forma de ser do equipo de goberno, a forma de ser do PP, é que haxan menos impostos posibles. Pero os impostos, como a todo, hai que comparalos cos demais. E se os comparamos cos demais, e os servicios tamén. E se os comparamos cos demais, pois resisten a comparación perfectamente. Dice que os centros culturales e os entornos das iglesias todos ten prisa. Bueno, a nosotros nos parece que esas zonas deben estar limpias. Estes anos xa sempre había festas, e este ano, aunque non haxa festas, pois a xente nun día determinado pois tamén lle gusta que sosteña. A nosotros nos parece ben, vamos a seguir facendo. E depende de onde saian os concelleiros, vamos máis rápido. Pois eu non sei exactamente porque non me fijei neso, pero só lle podo dicir unha cousa. A parroquia donde é o alcalde, por desde logo, nin é a primeira, nin a segunda, nin a terceira, nin a cuarta, nin a quinta. Ningún ano, donde é o alcalde. Os concelleiros non teño controlado, porque non me preocupa, non? Pero donde é o alcalde, desde logo nunca se empeza por aí, nin de lexos. Entonces, bueno, desde sempre lles gusta aí targiversar, buscar aí a ver se hai algún tipo de lío. Non hai ningún lío. Nosotros non podemos aprobar esta moción porque non o vamos a facer este ano. Eu non sei se no futuro vamos a ser capaces de facer alguna outra cousa. Non é exactamente igual, non é exactamente o que usted dice, pero hai algunhas cousas, algunhas ideas que se tuviéramos recursos suficientes sí que as faríamos para mellorar un pouco este tratamento. Eso tamén depende un pouco a veces dos anos, non? Un ano que chove moito, como este ano, que foi unha primavera moi chuviosa, pois a erva crece con máis intensidade que outros anos. Eu xa sei que desde a oposición é moi fácil decir que se limpien as veces que faga falta. Pois xa está, non hai ningún problema. As veces que faga falta. E se subimos os impostos, que non se suban os impostos. Eso desde a oposición se pode fazer todos os días. Pero se se utiliza a coherencia, e vemos as carreteras de alguna administración que nin siquiera están reparadas, que eso sí que é peligro, e ademais non están desbrozadas, hombre, e as gestionan algúns partidos políticos que non é o PP precisamente, hombre, pois eso xa debería de dar un pouquinho de moderación. Pero bueno, non pasa nada. Eu entendo que ustedes fagan este tipo de moción, e nosotros, eu que se lle anuncio é que a 1 de julio vai haber entre 6 ou 7 máquinas tipo tractor con desbrozadoras traballando neste concello, porque nos parece que convén facelo nun plazo máis corto posible de tempo. E evidentemente non o facemos antes, porque senón se podría facer con menos máquinas, por unha razón moi sencilla, porque entón habría que desbrozar como mínimo outra vez, e iso costa diñeiro, e bueno, oiga, pois todo é mellorable, evidentemente. As carreteras de 4 metros podían ter 6, as de Gravilla podían ter aglomerado, nos núcleos podía haber aceras en todas partes, pero os recursos son os que son, e cando establecemos a comparativa con os demás concellos, pois resistimos a comparación, e volvo a decirlo antes, mentre para outros concellos se vai a xente, para este ben, aunque señan a mellor capitales de provincia ou cabeceiras de comarca. Este sin ser nada deso, pois para aquí ven a xente. E claro, pola propaganda positiva que foi a oposición tampouco non ven, porque a nada que vexan o que estamos falando, que ademais se pode ver non en todo a provincia de Lugo, senón que se pode ver en todo o mundo, o que falamos aquí, pois lógicamente non vendrían. Pero bueno, a realidade a veces é tozuda e non hai nada que facer, por moito que se empeñe alguén en quererla cambiar. A realidade é a realidade, diga que na diga. Entón, nosotros non estamos plenamente satisfactorios nos servicios de carretera, nin de casi nada. Nin de casi nada. Non é que esteñamos absolutamente satisfeitos, non. Seguiremos mellorando no futuro. Pero eu sempre utilizo unha frase que me parece que estou convencido de que é real. Hai que ter servicios aceptables para impostos soportables. Entón, con esas dúas premisas traballamos. E con esas dúas premisas facemos o que estamos facendo. E xa lles anuncio que para últimos días deste mes, primeiros do que ven, vai haber do orden de 6 máquinas traballando en todo o municipio. Evidentemente, unhas parroquias van inatas que as outras.
senón tendríamos que poñer 27 máquinas a traballar ao mesmo tempo para ir todos ao mesmo tempo. Eso non é posible, ni sequera as poderíamos conseguir. Por parte miña, con respecto a isto, a súa intervención, non teño máis que decir. Sí. Bueno, eso confirma que é unha simple cuestión de cartos, de decisión política de gastar ou non os cartos, porque se isto que está anunciando o bombo e platillo que vai pasar no mes de xullo pasara un mes antes, inda que houbera que volver a limpar, non estaríamos falando do problema que temos. É unha cuestión de cartos e da decisión política onde o alcalde e o equipo do goberno decide gastar eses cartos. Usted decide gastar as noutras cousas e nós pensamos que o tema da seguridade das nosas veciñas e veciños vai diante. Entón, eso sería antes de nada. E non é unha cuestión dunha cantidade que fora a arruinar o Concello. Gástanse outras moitas partidas, noutras cousas, que posiblemente sexan menos prioritarios. Logo, tamén aclarar, a mí non me parece mal que se limpe o centro das parroquias, de algunhas parroquias, e ao redor das igrexas, para nada. Solo digo que ten tanta presa e tanta urxencia, polo menos tanta, aqueles cruces que teñen perigo por falta de visibilidade ou aquelas curvas que non hai visibilidade. Polo menos tanta urxencia e necesidade como teñen os centros das parroquias que incluye, que normalmente están neles, as igrexas parroquiais correspondentes. Iso que quede claro. Que non, a mí non me parece mal que se limpe o centro, só faltaría. Só que hai cousas que son tan necesarias e urxentes que se decide que non se faga, e así se fagan ese tipo de cousas. E logo, xa a última cuestión, é que aquí pasámonos, levamos xa tempo, e cada vez máis, falando máis limitado tempo do que se fa das intervencións do señor alcalde referido a outros concellos ou a outras administracións. Máis limitado tempo, polo menos, paso falando deles. Ben, é certo, porque aquí, en falta de limpeza de cunetas, parece que hai unha forte competencia, casi parece un partido de rivalidade de fútbol entre a Diputación Provincial e o Concello de Outeiro, a ver quen limpa menos as cunetas, ou ver quen as limpa máis tarde. Porque pasa, están tan mal as carreteras da Diputación como están as pistas do Outeiro. É disculpa para non limpar as pistas do Outeiro que os da Diputación o fagan fatal? Non é. Non é disculpa. Quero, señor alcalde, se non se considera capacitado con forza suficiente para pedir á Diputación que o faga antes, que este pleno de forma unánime solicita á Diputación que se poña as pilas e deixe discriminar a Outeiro en cuestión de carreteras, contará co Bloque sempre. E impórtame un pimiento quen goberne. E impórtame un pimiento. As carreteras do Outeiro da Diputación non se poden ver e non se anda por elas. Igual que por as cunetas das pistas do Concello de Outeiro. Unha cousa non é disculpa da outra. Unha cousa non é disculpa da outra. E o BNG, dentro do que poida, que é moi pouquiño, neste caso, por desgraza, pois estamos, e con usted, o que faga falta, e vamos onde sexa necesario e faguemos o que sexa preciso, para conseguir que a Diputación mire polas carreteras que ten en Outeiro de Rei. Porque primeiro son os nosos veciños e veciñas ás que nós nos debemos. Serán menos os votantes que tivemos. Só foron 700 persoas. Pero houve 700 persoas que confiaron en nós. E moitas outras que nos votaron que tamén confían que faguemos unha boa posición. Co cal, mentres que estillemos así, faremos o noso traballo que é o que nos corresponde facer. E para iso sempre nos estará ao seu lado. Garantízollo. Goberne quen goberne, é igual, Tanto me ten o color. O primeiro é o primeiro e o xusto é o xusto. E as carreteras da Diputación non hai por onde pillalas. E as cunetas exactamente igual. Exactamente igual que as do Concello. Nese caso, igual. Vale. Co cal, por favor, non me veña sempre cos concellos de alrededor, porque a mí non estou aquí para falar do que pasa nos concellos de alrededor. O que é xusto e o que é injusto. Non ten nada que ver co color político de cada sitio. Nós aquí, a compañeira e eu, ou os tres concelleiros que seremos no seguinte pleno, xa esperemos, vimos a defender os veciños e veciñas de Outeiro que nos votaron para facer un traballo. E seguiremos facendo. E non nos importa nada máis que eso. Nada máis. Punto. A parte deso, se lle preocupan tanto as fochancas que hai na carretera da Diputación, usted aquí votou 2 veces en contra de dirixirnos, que este pleno se dirixirá á Diputación para camañar a distintas estradas da Diputación. 2 veces, 2 propostas trouxo o BNG aquí, concretas, para que se arranxaran estradas da Diputación, e que o pleno en conxunto lle pedira á Diputación, e usted votou en contra nas 2 ocasións. Quer dizer, que tampouco lle procuraran tanto. O mellor é que lle gusta que esteñan mal para poder decir, mira como teñen eses eso. Pois non é así, porque non sufren son os veciños e as veciñas. O que ten que pasar é amañar, ojalá o amañar o Concello. Eu, mira, estaría encantado. E non viríamos con esta cousa aquí. Para nada, Usted limpa as cunetas, ou as veces que faga falta, que esteñan máis ou menos limpas, tampouco pedimos que señan, vamos, un campo de golf, para nada.
Simplemente que se poida, se ven un coche, que unha persoa que vai andando poida meterse un pouco para a beira para poder pasar. É o que pedimos, non pedimos nada máis que eso, Asegúrolle que non viñamos con isto aquí tocar as narices e pasando 10 minutos discutindo desto todos os anos, porque volveremos o ano que ven a traerlo, porque vai volver a pasar igual, senón que lle poña remedio. E se toda esta discusión sirve para que lle poña remedio, pois benvido sexa, daremos os parabéns, non se preocupe. Porque ao final quen vai salir ganando van ser todas as veciñas e todos os veciños do Outeiro, sobre todo aqueles que viven en aldeas que lles limpan as cunetas na última quincena de agosto, que son unha boa parte deles, non? Eu pediríalle que reflexionara, supoño que estarán preparando os orzamentos deste ano 2021, a pesar de estar xa rematando en xuño, e que meta as partidas que sexan necesarias para non andar con este tipo de historias e non ter que estar perdendo máis tempo con este tema, porque xa levamos, eu creo que é a terceira vez, pano menos que trato esta cousa neste pleno. E non ten sentido. É en serio que os veciños saben perfectamente ou coñecen o problema e queren unha solución. Usted agora pode dicir o que queira, uns faránlle caso, outros non, bueno, ese é o de menos. Pero que eles teñen perfectamente claro que este é un problema que necesita unha solución, e que non pode esperar máis, e que non todas as parroquias se tratan por igual, e que van concelleiros ou concelleiras, se levantan as máquinas dun sitio para que vayan limpar a outro porque teñen a casa por ali. E iso pasou e sabe usted perfectamente que pasou. E se non sabe, deberá saberlo porque é o alcalde. Vale? E se non pregunte aos dos tratores que lle dirán cando tiveron que parar nun sitio e para ir traballar a outro porque lle mandou un concelleiro ou unha concelleira a cambiar de sitio. Así que non me veña a min con contos. E a mí igual digo que queire, porque igual que o sei eu, sábeno os veciños, moitos veciños e veciñas afectadas ou mesmo que nos contaron a nós. É igual, tanto ten. Bueno, en todo caso, cada un aquí toma a decisión que queira, a proposta é clara, e xa digo, é unha decisión política, actuarase en consecuencia, despois cada un que saca as conclusións que considere. Perdón por a extensión. Nosotros somos bastante previsibles que fale cando fai con normalidade, con libertad todo o tempo que queira. Non poñemos relojes ni nada polo estilo porque nos parece interesante que cada un exprese as súas posturas. Pero nosotros seguimos expresando as nosas e seguimos falando do que nos parece que debemos falar. E cando a usted non lle gusta que fale de outras administracións, pois non sei por qué. Porque eu xa lle dixen antes, o que pasa é que ou non me escoitan, ou non me fan caso ao que digo, ou traen o seu librito para decirlo e punto, digámonos aquí o que digamos. Eu teño que poñer en contraposición o que fan outras administracións, porque é verdad que desde a oposición, oiga, se fora a miña intención o que quero facer, oiga, eu tendría a 6 máquinas traballando todo o ano e estarían cepillados igual con os jardines, todas as... Pero eso pagan os veciños, que non o pago eu. Ese é o problema. O problema é que non pagan todas as obras que facemos nós. E as que fan as demais administracións son os veciños. Non é nada máis. Claro, porque, claro, a veces os políticos falamos, non, facemos, non facemos nada, só administramos, Eles pagan e nós administramos. Entón temos que tratar de administrar ben. Podíamos cortar a erva 2 veces ou 3, non há ningún problema. Pero pagámosla 2 ou 3 veces. Entón, bueno, vamos a intentar guardar ese equilibrio o máis posible. E saberemos se de cara ao futuro podemos incluso melloralo, como fomos mellorando casi todos os servicios, que pouco a pouco, ao largo do tempo, fomos mellorando. Evidentemente, o mantenimiento das carreteras ten un problema para melloralo no futuro, que é que, ao mesmo tempo que o queremos mellorar, tamén o estamos estendendo. O sea, que cada día temos algún kilómetro máis de carretera. Entón, eso en sí xa nos aumenta a mellora do mantenimiento das vías públicas, o número de kilómetros. Entón, por outro lado, ou dedicamos unha cantidad moi ingente de recursos ou non o podemos facer. Pero, bueno, seguramente, ao mellor, de cara ao ano que ven, intentemos fazer algunha cousa diferente, aunque todavía non está o suficientemente estudiada para ver como a podemos facer, sin que o coste se eleve moito. Porque gastando sin ningún pudor, pois non hai ningún problema. Claro que podemos fazer as veces que faga falta. E podemos facer o servicio que nos dé a gana. Eu, desde logo, non acepto e non estou de acordo, e baixo ningún concepto vou aceptar que os concejales chegan aquí e cambien a máquina de aquí para a casa deles. Eso non é verdad. Sencillamente non é verdad, digo que non diga. Porque vai ser difícil que alguén controle mellor o que pasa no Concello que a min. Vai ser difícil, xa yo digo. Entonces, eso xa lle digo que non, que é mentira. Digo que non diga. Outra cousa é que as máquinas se cambien de sitio por razóns do tipo que seña. Pois ao mellor se hai unha festa nun pueblo, se vai de un sitio que está desbrozando unha carretera, vai a ela.
Iso pode ser. Agora, despois, o resto, non. Usted decide gastos noutras cousas, como se non houbera máis gastos que os das carreteras. Claro que decido gastos en outras cousas, en moitas outras cousas, pero en moitísimas outras cousas, que un concello non está solo para facer carreteras, que ten que telas, en boas condicións e moitas, pero ten que facer moitas outras cousas. E a seguiramos facendo, esa é a nosa política. E gracias a esa política, nosotros crecemos frente a outros que non crecen. Decisión política é cuestión de cartos. Eu xa sei que os de izquierdas, bueno, xa yo aí decir nunha ocasión a ministra, el dinero non é de nadie. Claro, a mellor como dixo en castellano igual non entenderon algúns, pero es que el dinero é de todos os ciudadanos e de todos os vecinos. Entón, como é de todos os ciudadanos e todos os vecinos, hai que tratarlo con muchísimo cuidado. E entón temos que mirar moi ben como gastamos. E se non fora polo diñeiro, evidentemente, non habría ningún problema en ter as carreteras de 7 metros de ancho, aglomeradas, unhas aceras por cada sitio, por cada lado, sobre todo onde hai casas, e perfectamente desbrozadas, e ao mellor as aceras lavadas cunha máquina a presión. Por exemplo, mira que é fácil gastar cantidad de diñeiro, as ideas están ben claras, agora o que non está tan claro é como sacar os recursos. Pero nos outros sitios tampouco non o hai. Entón eu sinceramente me obligo a mí mismo a decir, por que non facemos máis cousas? Porque eu sei que me gustaría facer moitas máis cousas e mellorar moito máis os servicios neste concello. E entonces miro o que fan outros, a veces, e digo, pois se outros non son capaces de fazer moito máis, é que xa non dará o tema para moito máis, porque se outros fixeran moito máis e nos outros moito menos, pois estaría claro que estaríamos gestionando mal ou facendo algo mal. Esa é a cuestión. Eso é o único que miro por demais, para ver se aprendemos algo e podemos mellorar. Nada máis. Despois as ideas témolas claras, os servicios que queremos crear e que fomos creando ao largo destes anos tamén están claros, e eu creo que, eu non me canso de decirlo, porque teño que decirlo, os nosos veciños, desde logo, a nosotros, ao equipo de goberno do PP, o conoce perfectamente, e sabe perfectamente como pensa, e sabe perfectamente o que vai facer para a legislatura seguinte, porque é absolutamente previsible. E entón, dentro deso, pois non hai máis que falar. E, evidentemente, oye, ustedes, a mí non me parece mal porque ustedes traigan aquí unha moción deste tipo ou de outro tipo. Danos el dereito e nada. Pero nosotros, en este caso, non lle podemos aprobar a moción porque eu xa lle dixe moitas veces, e eu digo ahora igual, nosotros non vamos a aprobar nunca nada que non se materialice. Se aprobáramos esta moción, teríamos que empezar a facer mañá isto que usted dice. Non nos vamos a empezar a facer mañá. Eu teño algunha idea de cara ao ano que ven, con mellor, se é posible, e se económicamente non o permite a situación. Intentaremos mellorar algunhas cousas, pero irámoslo vendo, porque non hai nada peor para os ciudadanos, baixo o meu punto de vista, e esa é a miña opinión, que prometer cousas sin estar seguro de facelas. E nosotros eso nunca vamos a facer. Cando nos prometemos, nos facemos. Vamos a... non sei se quer cambiar alguna moción, nin retirala, nin nada. Vale, pois vamos a votarla. Votos a favor da moción, 3. Votos en contra, queda rexeitada. Punto número 7. Moción do PP en relación coa conectividade no termo municipal de Outeiro de Rei. Bueno, hai unha moción que a poderíamos ler, que é larga, pero aquí o que buscamos é algo moi sencillo. É instar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transición Digital para que no territorio galego e no marco das súas competencias priorice o despregamento de banda larga nas zonas brancas das entidades de población menos poboadas, así como nas zonas que non están catalogadas como zonas brancas. No listaxe elaborado polo Ministerio, polo dito Ministerio, pero que o son de facto, así, que o son de facto. No listado elaborado polo mesmo Ministerio, pero que o son de facto. Así como dote tamén de cobertura ás zonas que non dispoñen nin tan sequera de servicios básicos de telefonía móvil como áreas de maior risco de defenda digital. E teñen en conta as achegas dos concellos como institucións máis próximas á realidade.
e mellor coñecedoras das necesidades do seu territorio. Terceiro, instar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transición Digital para que no marco das súas competencias proceda a maior brevedade ao despregamento de redes de banda ancha e telefonía móvil en todos os núcleos de población do noso concello, para asegurar así unha correcta provisión das necesidades de comunicación propias, eliminar a fenda digital e as barreiras e desigualdades que xorxen entre a población dependendo do seu lugar de residencia. Vamos a ver, con respecto a isto, eu creo que é algo que é moi sencillo. Además, creo que estamos no momento propicio. Ahora vai haber unha cantidad ingente de fondos europeos, hai unha necesidade básica no rural, que eu creo que nós estamos nunha situación parecida a que están casi todos os concellos do rural, ou polo menos daqui do noso entorno, onde hai unha boa parte, hai algunhas zonas que están cubertas, pero hai unha boa parte de zonas que non están cubertas con banda larga e ca capacidade que se demanda e que se necesita nos tempos que corren. Entón, eso, nin para a población en general, nin para as empresas, nin para quen teña un negocio, nin para quen seña un profesional autónomo, eu diría que nin siquiera para un jubilado que necesita para calquera ciudadano que necesita fazer trámites ca administración, que además desde a administración general do Estado nos están casi impoñendo que se faga todo por administración electrónica, o cual me parece ben, aunque seña un gran esforzo porque somos un pouco maiores para adaptarnos a esa situación, pero claro, evidentemente hai que resolver ese problema. E ese problema só pode resolver quen ten a capacidade de facelo. Os demais podemos axudar, de hecho estamos facendo, e seguiramos facendo algunha cousa máis, ao mellor hasta facemos algunha inversión, pero evidentemente esa solución global, que eu creo que nos tempos que corren xa é necesario que seña absolutamente global para este concello e para todos, pois só pode dar o Ministerio de Transición Ecológica e de como se chama, porque agora con tanto ministerio xa non sei moi ben os nomes, de Asuntos Económicos e Transformación Digital. Por lo tanto, non sei se hai acuerdo, se alguén quere decir algo ou quere fazer alguna intervención. Benega. De feito, non iba a intervir porque estamos de acordo coa moción, tanto no fondo como na forma, pero xa que nomeou o tema dos fondos europeos, simplemente matizar que é certo que se vai recibir unha cantidade inxente, bueno, non sei se inxente, pero unha cantidade importante de cartos. O problema é que a gran maioría deles vamos ter que devolvelos. A mitad xa seguro, e eu creo que de forma indirecta máis da mitad. Pero encima, eu creo que este tipo de propostas si son correctas porque o seu reparto vaise facer dunha forma moi centralista, pasando por riba das comunidades autónomas en certa medida e tamén dos concellos, cousa que dende o BNG non estamos de acordo. É dicir, este tipo de diñeiro para salir da situación na que estamos debera as administracións máis cerca dos cidadáns, neste caso concellos e comunidades autónomas, deberan ter unha participación moito máis importante nas decisións de investir os cartos. Dito isto, e indo xa á proposta en concreto, nada que dicir, totalmente de acordo, e ojalá sirvira para algo este tipo de decisións, que me temo que non, para que esta fenda digital que sufrimos nos concellos do ámbito rural se rompa e se aproveitaran eses fondos precisamente para romper esa discriminación que as persoas que vivimos no ámbito rural sufrimos frente ás que viven nas cidades. Esa sería a mellor forma de pelear contra iso que chaman a España vaciada, porque parece que, bueno, en fin, que o rural que non está tan vaciado non conta, o rural galego me refiro. É a mellor forma de pelear precisamente con este tipo de cousas. Esperemos que sirvan para algo. Eso. Bueno, eu realmente non comprendo a súa posición. Queren máis conectividade, máis banda larga e máis cobertura. Sen embargo, o 1 de outubro do 2020, o PP vetou na Comisión de Industria do Parlamento de Galicia unha proposta socialista para pedirlle á Xunta, claro, a Xunta, que cumpra cos compromisos acadados para a extensión do plan de banda larga aprobado en 2015. Por certo, este veto coincidía cunha proposta do PP para pedirlle ao Estado a extensión da banda larga con fondos FEDER. Non se trata de pasarse a pelota uns aos outros. Saben perfectamente que a propia Xunta asumira no 2015
o obxectivo da Axenda Digital Europea para garantir unha conexión mínima de 30 megabits por segundo, que é o que piden a súa moción, en todo o territorio galego no 2020. Penso que nesta moción deberían instar a Xunta de Galicia e non ao Ministerio a que complete aqueles compromisos asumidos xa en 2015. Traballar dunha vez por todas contra esa diferenciación entre o rural e o urbano e facer que esa fenda que existe entre os dous desapareza. Bueno, me obligan a falar máis do que quería falar deste tema, porque este tema é moi concreto, é moi sencillo e é moi fácil. Ten dúas cousas moi sencillas. Hai unha realidade de falta de conectividade no rural e hai unha previsión de ingente cantidad de fondos europeos que, ademais, de todos os ámbitos se fala de transición, de mellora digital, de transición ecológica, o sea, parece que nunha boa línea van dirigidos a ese tema. Pero ao mesmo tempo o Goberno Central vai non fazer como el diga e como el queira, porque nin o acaba de reconocer o BNG, nin o vai repartir cas comunidades autónomas nin cos concellos. O cual eu ao BNG recordaríalle que non sei un momento cando investiron a Pedro Sánchez, pois dixeron que iban a ter aí moita influencia. Exércena para que este goberno vaya un pouco na línea que a todos nos guste, a ustedes creo que tamén, que é de que haxa un reparto cas comunidades autónomas e, por suposto, cos concellos, e que non todo se faga dunha maneira centralizada. De todas formas, eu agradezco ao Bloque que apoie esta moción e que esteña de acordo. Pero, bueno, este tipo de cousas, pues, tamén me convén que recorde que ejerce toda a súa capacidade que teña, non? Para que non o faga de unha maneira tan centralista, porque nos parece que nun estado das autonomías e con as competencias limitadas e autonomías e a administración local debería de repartirse estes fondos de outra maneira, que todavía non sabemos moi ben o que se vai facer con eles. E xa veremos, e neso tamén estou de acordo co Bloque, si vai ser posible invertilos todos, porque entonces eso xa sería o colmo na situación que ten este país que non fora posible invertilos. E os representantes non sempre fan o mesmo, non? Sempre fan o mesmo. Gobernan, teñen o poder, queren controlar as comunidades autónomas, por suposto as administracións locales, e encima impoñerlles a obligación e o diñeiro repartirlo ustedes. Pero vamos a ver, que nos toman por tontos a todos os demais ou o que pasa aquí? Non sei se nos toman por tontos, porque que llevamos pedir á Xunta se non ten competencias e ademais o diñeiro ven de Bruselas con un plan que elaborou o Goberno Central que non o sabe casi nadie. Pois tendrá que ser o Goberno Central, que ademais é o que legisla, o que pode legislar, o que pode impoñer condicións ás operadoras, que esa tamén é outra cuestión, de impoñerles condicións ás operadoras para que externan para que externan as redes aos sitios que non son rentables económicamente. Eso só lo pode fazer o Goberno Central. Entón, ustedes queren escudar nunha moción que fan para pedirlle á Xunta. Xunta aquí non lle temos nada que pedir. Nada, non lle temos nada que pedir, porque non ten ninguna capacidade para facer. Nin ten o diñeiro, nin a capacidade. Eso ten o Goberno de España. O diñeiro, por suposto, a través dos fondos europeos. E a capacidade, por suposto, legislativa. Entonces, oiga, e todos nosotros consideramos que non temos que instar a Xunta para nada. Para nada. A Xunta xa veremos, siquiera, se consigue algúns fondos que serían imprescindibles para manter os servicios que ten que manter, como os servicios sociales, que nin siquiera para iso ten fondos suficientes, porque non estrofiar o Goberno Central nin cumple as súas obligacións. Por lo tanto, nosotros, pues, volvo a decirlo antes, agradecer ao Bloque que nos apoia a moción e é un pouco que pensamos que isto é tan necesario, tan imprescindible que non debería haber ningún tipo de discusión. E tamén está tan meridianamente claro onde están as competencias e onde está o diñeiro que tampouco debería de ter, pero bueno, cada un tendrá a súa postura. Non sei se queren fazer unha intervención máis. Non. Bueno, pois entón vamos pasar a votar esta moción. Votos a favor da moción. 11. Votos en contra. 1.
Vamos a ver, por onde vamos agora? Ahora hai unha moción urxente do bloque, me parece. Non? Pois ten a palabra o representante do bloque para defender e para convencernos da urgencia. Bueno, hai tres motivos para presentala como urxente. A primeira foi que, a pesar de ter presentada en tempo e forma antes da convocatoria do propio pleno, non aparece na orden do día, parece, ou deducimos que é cumprindo a amenaza que fixera o señor alcalde no seu día de tratar solo unha moción a cada grupo político por pleno, cousa que nós non só non estamos de acordo con ela, senón que nos parece unha postura completamente antidemocrática e que parece claro que, como se nota nos plenos dos últimos tempos, cada lle molestan máis as propostas que podemos facer dentro da oposición e parece que a forma que se atopa para non ter que debater ou non ter que compararnos as propostas de uns e doutros é agora xa cercenar xa de raíz as nosas propostas e non tratadas, non? Tendo en conta que cada grupo político, se leva a cabo esta cuestión que propón o alcalde, podíamos presentar unha moción por pleno, serían 6 mocións ao longo dun ano. É dicir, todo un grupo de oposición podía presentar 6 propostas nun ano, nada máis, 6 mocións, punto. Cousa que nos parece completamente ridículo e creo que non pasa nada porque unha vez cada 2 meses que vimos aquí, se acabamos tarde, pois nos fastidiamos, e se non queremos acabar tan tarde, pois empezar máis cedo ou facelo pola tarde, pero como pode ser que se utilice este tipo de mecanismos e que non se fale das cousas que se deben falar. Eu creo que a oposición temos temas de abondo para sacar, para poder sacar solo 2 temas en cada pleno, non? Eso por unha banda. A parte deso, do anterior pleno, no caso do grupo do BNG, tiñamos 4 preguntas feitas e só nos contestou 2, aducindo que tamén na Diputación só se contestaban 2 preguntas en cada pleno, cousa que é certo, así o contempla, quero recordar o regulamento da Diputación. Pero esquece que tamén nesa mesma Diputación cada grupo político pode presentar 2 mocións independentemente do número de grupos políticos que pode haber no pleno, cousa que se fai a comparativa dun regulamento para cunha administración para unhas cousas, pois fago para todas, se tratan as 2 mocións por pleno e non nos obrigue a facer este tipo de cousas. Segunda cuestión, o proxecto que propoñemos na propia moción está referido a un das cuestións que aprobamos no pleno de hoxe para a ocupación dos terreos dunha ruta que viña para o pleno de hoxe, da ruta peonil entre Outeiro de Rei e Guillar. Lóxicamente, se ese proxecto se vai a poñer en marcha ou se vai a levar a cabo, o lóxico é que se debata algo relacionado con ese proxecto o antes posible, e non que teña que esperar 2 meses máis, ca sorte de que daquela que ir a tratarlo ou non apareza un tema de máis actualidade ou máis urxente para ese momento, a poder falar deste tema. Eu parece que o lóxico é falar hoxe diso, e que cada un se poña o que queira sobre eso, que trata simplemente, dado que se vai facer a ruta peonil entre Outeiro e Guillar, pois que se recupere unha proposta do BNG que fixera xa no ano 2017 e que se una as urbanizacións de Guillar ao longo hasta o Piago, neste caso sería entre o cruce desta proposta que se fai no cruce ca pista que vai de Robra ao Piago, pois eses casi 2 kilómetros que hai, creo recordar, entre ese cruce e o Canido do Piago pola pista municipal, que se faga tamén ese carril peonil, o que permitiría que a xente de Outeiro que circule e pasee por el pode ir desde Outeiro hasta o Caneiro do Piago, ou tamén a xente que vive nas urbanizacións de Guillar ou na propia torre de Guillar pode ir tamén hasta o Caneiro do Piago de forma completa, non? E non que non teña eses 2 kilómetros sin ter por onde circular de forma segura andando ou en bicicleta. Tamén propoñemos aquí que, xa que o Concello vai facer eso, pois que se recupere esa proposta que fixo o BNG no seu momento e se lle pida á Diputación que faga exactamente o mesmo pola estrada que ven dende as urbanizacións de Guillar hasta Martul, pasando por Marcelle, que faga tamén esa ruta, esa senda verde, por así dicirlo, co cal quedaría realmente entre o que fai o Concello e o que puidera facer a Diputación, quedaría un espacio, eu creo que moi interesante para o que é o ocio da cidadanía, non só da zona, senón que permitiría que moita xente que non é desa zona, do Concello ou fora do Concello, pudera ir a disfrutar dese paseo, porque sería unha auténtica pasada, non? Poder facer ese circuito, incluindo o núcleo de Martul,
e ao Caneiro de Piago. E por último, xa como motivo tamén para que se trate esta moción, sería o de evitar obrigarnos, porque así o faremos se esta idea do alcalde persiste, en que dende a oposición nos teñemos que poñer de acordo para que eses temas que se nega a tratarnos nos plenos ordinarios, pois teremos que convocar desde a oposición plenos extraordinarios, podemos facelo 2 ao ano, ninguén non o impide, se estamos de acordo neste caso dos grupos de oposición, para tratar todas esas cuestións que o alcalde se nega a que falemos neste pleno. Tenemos que facelo desa maneira, ca perda de tempo e, sobre todo, de recursos que eso leva consigo. Eu creo que o mellor sería seguir ca práctica que se fixo sempre, de que cada grupo político, se o consideraba oportuno, presentara 2 mocións, discutilas, fálase, debátase, cada un vota o considera oportuno, e tan tranquilos e todos tan amigos. Depois, cada un sacará as consecuencias que cree máis importantes. Pois me parece que o lógico sería falar deste tema. Non creo que non é moi tarde, son as 2:15, creo que non pasaría nada por tratar unha moción, ou caso do que o PSOE tuvera máis propostas, algunha moción máis, e ainda así iríamos a unha hora prudente para a nosa casa se nos mantemos un pouco rigurosos cas nosas intervencións. Nada máis, gracias. Bueno, eu riguroso para defender a moción, a urxencia da moción, pois a verdade é que o que fixe foi defender a moción. A verdade é que case podemos haber tratado a moción, porque usted fixo a defensa da moción máis que a da urgencia, porque eu entendo que a urgencia é dicirnos porque usted quere que se trate hoxe e non no próximo día. E para iso non hai absolutamente ningún motivo. Entonces, como xa usted defendeu a moción, pois por parte nosa declaramos a urgencia se usted dá eso por defensa da moción e despois tendrá outra intervención. Vale. Vale? Bueno, pois entón votamos a urgencia, votos a favor. Non sei se o PSOE quere contestar algo que acaba de decir. Farei a miña intervención, fará a súa intervención e remataremos este debate. Pareceme perfecto. Mais, a última vez acordamos que se os plenos se alongaban, podíamos cambiar a hora, entón, sabendo que hai máis dunha moción, se hai 2 por cada grupo, que sería moi fácil adiantar a hora e xa está. E habería unha solución rápida. Vale, de acordo. Sabes que non tiña nada que decir a moción, pero bueno, non pasa nada. Porque isto é o que nos dilata moitas veces en divagar en cousas que non teñen que ver con o que estamos falando. Nosotros non temos ningún problema en debatir calquer tipo de tema que ustedes planteen. O que pasa é que, como en todas as administracións, hai que ter un orden e uns tempos e unhas limitacións. Entonces, se non lle limitamos os tempos, e ademais ustedes aquí presentamos mocións como nunha administración que representa a 300.000 habitantes, pois ao final resulta que faremos o mismo aquí que fai no Parlamento Nacional, cando non é normal nin lógico, non? Entón, ese é o motivo, e non hai ninguna amenaza. Nosotros poderíamos haber acordado no seu momento o que fora porque temos a representación para poder acordar, pero non hai ninguna amenaza, simplemente lle estamos explicando como debemos funcionar como administración. Entón, contestando a súa moción, xa entrando na moción, que é do que se trata, pois evidentemente non estamos de acordo. E además non estamos de acordo, xa lle explicamos fai tempo. Desde Guillar vamos a conectar ao longo do río, e además xa temos acordado cos propietarios, para que se conecten co sendeiro do Miño, para chegar non só ao Caneiro do Piago, senón a toda a senda do Miño que vai desde o límite con Cospeito ao límite con Lugo. Entón, por aí, sai un paseo e faltan como 200 metros para unilo con algún camiño do Leguillar. Está incluso acordado con algún. E iso é o que vamos facer a corto plazo. A largo plazo non sei o que vamos facer. A mellor resulta que facemos paseos destes a todas as parroquias, eu que sei, xa veremos. Pero a filosofía do paseo peatonal e de bicicletas desde Outeiro a Guillar é algo con unha filosofía moi sencilla. É unir as dúas zonas do concello máis pobladas por un camiño peonil e de bicicletas. E, evidentemente, lles permite tamén aos de Guillar virar a recreativa de Santa Isabel e os de Santa Isabel e os de Guillar tamén lles vai permitir chegar ao Caneiro do Piago polo sendeiro do Miño. Evidentemente, a Diputación de Lugo tamén pode facer un sendeiro ou unhas aceras ao largo da carretera. As pode facer. Nosotros estamos facendo unha acera ao largo da carretera que antes foi da Diputación e agora é do Concello. O está Nacional 6. Pois a Diputación me parece ben que faga, porque todo eso sería mellorable.
se podría mellorar, non hai ningún problema. Pero nosotros o noso objetivo dese sendeiro, que se están facendo máis, é ese, unir as dúas zonas máis pobladas do Concello, peonil e en bicicleta. Entonces, ese é o objetivo. Entonces, isto non ten nada que ver, o que ustedes propoñen non ten nada que ver con isto. Como isto podemos facer outro paseo hacia calquer sitio, hacia Pener de Rodas, hacia Illes do Domiño, hacia, eu que sei, hacia Castro, porque é unha zona bastante poblada. Bueno, insisto, a calquer parroquia, que non me quero olvidar de nada, nin deixarme nada. Entón, agora o objetivo é ese, está financiado, está aprobado o proxecto, e vamos a seguir. E a urgencia desta moción non é ninguna, porque ese é un proxecto que, se quixera fazer isto que usted dice aquí, pois habría que fazer outro proxecto para facelo. Entón, iso é o que eu lle digo que non ten urgencia, que se podía tratar neste pleno ano pasado, que creo que xa o trataron algunha vez ustedes aquí, creo que xa o trouxeron. O que pasa que agora me parece que é un pouco diferente. Antes propoñían a largo da carretera da Diputación, agora propoñen desde a carretera de Robra. Bueno, pois nosotros en principio parecenos que eso, de momento, eu nunca digo que non vamos a fazer algo no futuro, porque no futuro, oiga, eu se miro 20 anos para atrás ou 30, pois algunhas cousas das que temos feito agora daquela diría imposible que chegamos a facerlas. O cual, eu non digo no futuro, non sei o que se pode facer. Nin o que os ciudadanos demandarán, nin cales son as necesidades, nin como camiña a economía e a situación deste país, que tamén depende moito deso. Entón, por eso nosotros non lle podemos apoiar esta moción. Entón, sabe que non nos preocupa debatirla e decir o que pensamos. Pero, oiga, hai unha norma que deberíamos de seguir e que deberíamos de ser coherentes e razonables, e se somos todos, se nos axustamos todos bastante aos tempos, e non falamos do que non é necesario, pois a veces poderemos tratar máis cousas, porque, volvo a insistir, nosotros non temos problema en debatir de nada. Segunda intervención. No, eu xa. Sí, sí. No, moi breve, eu creo, de verdade, digo sin ánimo de crispación, todo o contrario, no tono que estamos falando, que me parece moi correcto. Eu creo que é bastante coherente, é bastante razonable que nun pleno que hai cada 2 meses, cada grupo político, que somos 2 grupos, podemos traer 2 propostas se consideramos oportuno. Eu creo que é bastante razoable e bastante coherente. Igual que me parece tamén coherente e razoable que usted diga que nos limitemos ou autolimitemos o tempo de intervención, pero eu creo que eso non ten que dicirlo a nós, ten que dicirlo a si mesmo, porque fala o 70% do tempo que se fala aquí, fala vostede. Dicir, nós eu creo que facemos intervencións, eu que son o que máis falo da oposición, me parece, digo sin problema ningún, pero non chego a eses 6 minutos que hai na Diputación para intervir, nunca, xamais. Quero dicir que, igual que é razonable e coherente unha cousa, tamén non é outra. Entón, eu pídolle que reflexione para o futuro o tema das 2 propostas. Xa non presentamos 3, nin 4, nin 5 mocións, presentamos 2, porque nos parece que é algo, bueno, razoable, é a palabra que mellor o define. O cal, pídolle que actúe Céntrese na moción, que en consecuencia. Perfectamente claro. E centrando na moción, o que trouxéramos no ano 2017, creo lembrar, bueno, era na mesma zona, pero non tiña nada que ver con isto. Isto ven a raíz da proposta que fai o Concello, que nos parece correcta, de levar o camiño peonil desde Outeiro a Guillal, parece-nos correcta. Entón, nós consideramos, usted parece que non pasa nada, cada un opina o que considera oportuno e punto, non pasa nada. Nós consideramos que sería moi interesante que esa xente que circula polo paseo entre Outeiro e Guillar puidera no cruce ca pista de Robra desviarse, se considera oportuno, hasta o Piago. Eu creo que, vale, hai outras prioridades, vale, perfecto, usted pensa unha cosa, nós pensamos outra, e xa está. Non, e logo a maiores, que a Diputación eu creo que debera facelo xa, non con beiras rúas, non con aceras, eu, por favor, igual que me parece correcto que se faga na zona que é do Concello, porque é a zona máis urbana, e non pasa nada, oi, por medio do monte, poñerse a facer, do monte, quero dicir que non hai vivendas, ni nada polo estilo, non hai densidade de poboación, poñerse a facer beiras rúas, parece un pouco exagerado. Eu creo que unha ruta peonil ou de bicicletas que chegaba ben, pero que a xente, máis por aí, moita xente facendo deporte, ademais, que viña moi ben un carril fora da carretera para poder ir correndo, ir camiñando, ir na bicicleta, ir paseando os abuelos ou as abuelas cos netos, etc. Para todo eso que se fai moito por esa zoa. Parécenos moi interesante.
Que non se fai agora? Pois esperemos, seguiremos intentando que se faga no futuro, tanto por parte do Concello, nese quilómetro e pico que hai desde o cruce hasta o outro cruce que a carretera da Diputación no Piago, e tamén que a Diputación, se algún día se acorda facer algo polos veciños do Outeiro, pois que faga tamén ese paseo, esa senda verde ao longo da estrada por Marcelle desde a urbanización ao Piago. Nos parece-nos interesante e de logo mantemos a moción e votaremos a favor dela. Eu diría á Diputación que o primeiro que tiña que fazer era acabar de arreglar esa carretera e despois toda calquera mellora que faga o Concello non se vai a poñer, xa yo garantizo. O Concello nunca se vai a poñer. tamén, Bueno, se non estamos de acordo poderíamos intentarlo, claro, hombre, non estamos obligados a... Ou é que estamos obligados ás outras administracións nós a decir que sí. Claro. Eu digo que non nos vamos a poñer porque non nos parece mal. Se nos parecerá mal, sí que nos opondríamos, evidentemente. Claro, está claro. Porque parece que ese razonamiento que usted saca ahora último, dice, hombre, como se vai a poñer o que diga a Diputación? Pois claro que nos poderíamos opoñer, o que diga o Estado ou o que diga a Xunta. Outra cousa é que a lei nos permita onde chegar. Pero non, eu digo que sí que estaríamos de acordo, porque non? Pero eu estaría de acordo con moito máis. A mí me parece que as carreteras todas deberían ter como mínimo 6,50 e pois un arcén de 2 ou 3 metros. Todas. As municipales, as provinciales e todas. Porque é verdad que sí, camiña moita xente, pero non só camiña moita xente polo Piago. Camiña moita xente por todas as parroquias do municipio. Por todas. Onde hai máis, onde hai menos. Pero isto ten unha filosofía sencilla. Oiga, as dúas zonas máis pobladas que teñen casi 1000 habitantes cada unha, as conectamos pionirmente. As áreas recreativas, as zonas de esparcimento, as conectamos con un paseo á beira do Miño, que ademais creo que é interesante e bonito. Esa é a filosofía deste Concello, que creo que é bastante aceptable. E a partir de aí, poderemos fazer máis no futuro, ou que seña, evidentemente. Poderemos fazer moito máis, pero eso, en principio, non temos máis previsións. E eu digo, o da urgencia, porque isto que podíamos tratar agora, ou podíamos tratar para o mes que ven, porque aunque agora lle dixéramos que sí, non se podría facer agora mesmo. Habría que fazer un proxecto, habría que buscar a financiación e habría que poder facelo. Para ese outro sendeiro que estamos proxectando, non, que vamos a construir xa, que estamos tramitando xa a súa ejecución de construcción, está todo eso feito, está o proxecto feito, está a financiación feita, están as obras de expropiación en marcha para poder ejecutala. Entón, evidentemente, calquera obra pública ten un expediente. Entón, por eso, nosotros, porque tampouco estamos convencidos de que este sendeiro seña máis prioritario neste momento, que me parece máis prioritario acabar o sendeiro do Miño e conectalo ca zona das urbanizacións de Guillar, que espero que seña neste ano, que a fazer esta obra que usted nos está propoñendo. Por lo tanto, nosotros non lle podemos apoiar esta moción. Pasamos a votar, logo. Votos a favor da moción? 2. Votos en contra? 8. Abstencións 1. Non temos máis temas, ruegos e preguntas, me parece. Temos primeiro un rogo presentado por Xosé Ferreiro Fernández Elvira Lombao Vila como concelleiro e concelleira do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei, relativa á protección do niño de cegoña existente no cruce da Nacional Sexta e a estrada de acceso á urbanización de Guillar, no que solicitan que o Concello de Outeiro de Rei se dé por comunicado tanto da existencia como do perigo que corre debido ás obras da zona este niño de cegoña situado no punto anteriormente descrito e onde unha parella destes animais están criando as súas crías. E segundo, que dende o Concello se proceda a tomar as medidas oportunas para protexer este niño de calquer dano que se poidera producir debido ás obras ou calquer outra circunstancia accidental que poidera ocurrir. Non teño eso, pero
Vamos a ver, xa meteron ustedes un escrito fai algo de tempo, que ademais hai algo que non sei que dice no rogo, porque non tiño aquí ahora mismo, pero que lles quero decir que non estamos de acordo baixo ningún concepto, que unha das cousas que metía no escrito, que tampouco teño aquí diante, pero me recordo perfectamente, que é que, de alguma maneira, viñan a decir que o Concello xa acostumbraba a non ser moi respetuoso co medio ambiente, que as cousas de patrimonio, etc. Baixo ningún concepto, aceptamos eso. Baixo ningún concepto. E o niño de cigüeña, pois, simplemente está protegido, que ademais se fixo unha acera xusto ao redor do poste para deixalo onde estaba. Vale. Entón, por suposto que se mantén ali onde está. Pregunta, presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, referida aos ingresos por parte do Concello debido á utilización das instalacións municipais por persoas ou entidades alleas. A pregunta é canto recadou no último ano o Concello de Outeiro pola utilización das instalacións municipais por persoas ou entidades alleas ao propio Concello. Mire, nosotros, eu quero facer unha serie de precisións antes de contestar a pregunta. Nosotros non facemos ninguna instalación, desde logo, ca filosofía de... Digamos que as instalacións deportivas neste Concello non están concebidas, polo menos por este equipo de goberno, e por este alcalde que lles fala, para recaudar diñeiro. Os objetivos é promocionar o deporte para os nosos nenos e para os maiores, para veciños, especialmente, e xóvenes. E tamén temos en conta algo moi importante, que a xente de outros municipios veña aquí, se desplaza aquí, porque eso leva consigo beneficios para establecimientos de todo tipo, sobre todo de tipo de hostelería, que cada vez que alguén se desplaza aquí ten ventaxas, ten posibilidade de que se gaste aquí, de que se consuma, etc. É máis en tempos nos que corren. E se falamos de casi todas as instalacións, pabellóns, onde hai competicións, entrenamientos habitualmente, eventos de preparación de comidas incluso para nenos, que fixamos algunha vez con algunhas organizacións tipo ONG, maratón deportivos que a veces van dirigidos a financiar algúns clubs de fútbol ou algúns clubs deportivos, campos de fútbol igual, con competicións, entrenamientos habituales, maratóns tamén esporádicamente para practicar e promocionar o deporte, e que tamén a veces levan axudas con esas cousas que montan aí os propios clubs para financialos. Circuito, bueno, chamámoslle circuito municipal, pero bueno, é un circuito que está en Robra, onde hai escolas de pilotos, onde hai temas de seguridade vial, onde hai entrenamientos de motos e cares, onde hai competicións deportivas de motos e de cares, e que en ese caso sí que se recauda algo de diñeiro a través dos entrenamientos, pero evidentemente hai moitas cousas que temos conveniadas e que seguiramos facendo para promocionar o deporte, vexas a escola de pilotos, vexas de cursos de seguridade vial, vexas de competicións deportivas que nuns casos axudan aos rapaces de aquí e de outros sitios a iniciarse nese tipo de deportes, que atraen en algúns casos, e neste ano precisamente non foi o caso, porque foi un ano onde non puido haber público en case ningún deporte, en algún deporte se practicou pouco, pois no fútbol prácticamente non se practicou, nos pabellóns tampouco, neste circuito moito menos, tamén moito menos que será no futuro, porque antes non funcionaba, prácticamente empezou a funcionar o ano pasado, no 19, non? E pistas de atletismo, rutas de BTT que se señalizaron. Cando este fala con recursos municipales, evidentemente, e as pode utilizar calquera. Se está construindo unha pista de trial para bicicletas. Bueno, etc. Non sei se
actividade de piragüismo, onde tamén hai que se están facendo algunhas instalacións para que se podan guardar as piraguas. Entón, eu quero lles contestar a isto dicindo que o objetivo deste Concello non é recadar das instalacións deportivas. En moitos casos, pois, participa xente de fora e participa xente do Concello. A xente do Concello sempre está discriminada positivamente, ou non pagando ou pagando menos, e a recaudación que temos aproximadamente, porque tampouco eso levamos unha contabilidade aparte, pois no ano 2020 pois debe ser do orden de entre 3.500 e 4.000 euros aproximadamente. No, entre 4.000 e 4.500 aproximadamente. Eso é do orden do que se puido recaudar, pero eu vou a dicir, desde logo non vamos a crear nunca ninguna instalación deportiva pensando en eso. Nosotros as instalacións deportivas están pensadas para que en Outeiro, que é un concello, como diz o noso eslogan, de futuro, e que ten un crecimiento importante, sobre todo en xente nova, onde se pode practicar, onde non seña solamente un concello dormitorio, senón que seña un concello onde se pode vir a vivir e a disfrutar. Entón, desde ese punto de vista, pensamos que o que interesa é que teñamos moitas e variadas posibilidades de facer deporte e outras cousas, vai? Por suposto que hai moitas outras actividades ao margen do deporte, pero como ustedes preguntan polas instalacións deportivas, pois é o que les contesto. Entón, esa é a situación e a filosofía deste equipo de goberno. Hai outra pregunta, me parece, eu? Sí. Pregunta presentada tamén polos concelleiros do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, referida aos integrantes das xuntas de contratación do Concello de Outeiro de Rei, que se pregunta cal é o motivo polo que o Concello de Outeiro de Rei non fai públicos no perfil do contratante do Concello os nomes dos integrantes das mesas de contratación para a adxudicación das obras e ou servizos que se levan a cabo por este procedimento por parte do Concello. Eu digo que dice usted, cal é o motivo polo que o Concello de Outeiro de Rei non fai pública no perfil de contratante no Concello os nomes dos integrantes? Usted dice categóricamente que non o fai. Eu digo que sí, e agora quero que o señor secretario non o explique. Conténse nos pregos. Habitualmente na cláusula 17 dos pregos de condicións administrativas establecese cal é a composición da mesa de contratación. Os pregos de condicións administrativas publicanse tanto no perfil de contratante no Concello como na plataforma de contratación do sector público. Bueno, eu quero dicir con isto que pode ser que usted non se houbera enterado, pero quero dicir que estas afirmacións que fai usted aquí categóricamente son sencillamente mentira, porque hai as mesas de contratación, non as xuntas de contratación, as mesas de contratación, e se colgan no perfil do contratante, como ben dice o señor secretario, tanto do Concello como do Estado. E creo que non hai máis preguntas, non? No. E non habendo máis asuntos, levantamos a sesión.